lle salvou a vida. Pero hoxe, xoves, onde está Marcial Mouzo? Podéismo decir? Está dentro dese coche de rally, pode ser Marcial Mouzo. Vaya ben. Pero non estará conducindo, non? Hola, hola, ¿qué tal? Juan Fuentes, non sei se me escoitas, que aquí con tanto ruido, a verdade que non sei se estou saindo ou non, pero que si sei é que estou nun cochazo de rally, que isto é unha auténtica maravilla. E atención, porque non é un coche calquera, é o coche Rally da Coruña que arranca esta fin de semana. Este é o coche ruido que non se escoita. Senra, aí é nada. Aquí teño hoxe de piloto o organizador e piloto e organizador. Paramos, fai favor. Ai, que alegría, que Un aplauso para Marcial Mouzo, que chegou en coche rally. Xa non abra a porta. Eu pensei que viña conducindo. Álvaro Muñiz decía que é piloto e organizador do Rally da Coruña. Marcial, que se vai de todo o celebrar que esta fin de dixeche, semana. telo que repetir outra vez, porque corrido o motor non se escoitou nada. Que pasou? Que tal? Que estiven falando só, ninguén se enterou de nada. Que pasou? Pois Que a nos ver, contabas? conto vos, vou por partes. Primeiro, que teño aquí o piloto medio lesionado porque se pasaba en velocidade. Pasácheste 3 povos. Entón foise a min así o cóbado de lado, dicir, non corras tanto. Fixenche moito dano. No, está bien, está todo bien. bien. Lo aguante bien, No amenazó. Pois decía que é o piloto e organizador do Rally da Coruña que se vai celebrar esta fin de semana, non? Correcto. E este cochazo, que estiven a punto de Cuidado, pilotar eu, pero non me atrevín, porque Álvaro dixome, mira, a modiño que estou moito que controlar, e a verdade é que sí. É de todo un campión, nada máis e nada menos que Víctor Senra, o piloto de Dumbría, non? Vaya coche, pero que complicado ten que ser pilotar un vehículo deste tipo, Bueno, nos estamos acostumbrados a eso. Hai quen o fai mellor e quen o fai peor. No caso de Víctor faino moi ben, como está ben claro. E hai que engañar case todos os rallies como a Víctor. Sí. Non sei se o problema é o Indio a flecha, eu penso que as dúas cousas, non? O coche bon, pero o piloto debe ser tamén cando gana unha tras outra. Home, supoño, algo debe ter, non? El tiña que estar hoxe aquí, non puido porque está adestrando. Adestra os xoves, non sei que outro día, adestrando para o Rally da Coruña, non? Claro, hai 2 días que se pode elexir os pilotos que días adestrar, sábado e domingo, a opción a primeira, e a outra é mércores e xoves. Os que poden eligen mércores e xoves porque é máis cerca do rally e os tramos están máis parecidos ao que é. E Víctor pode. E Víctor pode. Pode escoller. Pode. Bueno, nos gustaríanos escoller tamén ter aquí a Víctor con nós, pero xa que non puido ser, tampouco pasa nada. O caso é que nos mandaron o coche. Sí, o importante é o coche. O piloto xa é o de menos. Conducímolo nós. Seré un cochazo. Nunca conducín un coche de rally, pero isto son palabras Son mayores. maravillas, Tendes todo preparado xa para Sí. fin de semana, non? Prácticamente sí, está casi todo listo. O coche, desde logo, está listo. Todos os mecánicos e equipo estuvo traballando moitísimo, Todo moi punto. forte, porque ademais dende a primeira proba pasou pouco tempo e temos 15 días agora e outros 15 ata a seguinte, así que é un inicio de temporada estresante. Vale. Que maravilla, en Coruña se cheira a gasolina e a goma queimada, que, por certo, entre todos os equipos máis de 100 participantes, Álvaro, hai un rapaz de 16 anos que é o futuro do automobilismo galego, pero claro, Mateo García, 16 anos, non pode sacar o carné de conducir, pero pode competir en rally. Pois sí, é unha novedade que temos desde hai 2 anos en Galicia e na Federación Española sí que se podía, permitía iso, que un rapaz que non tuvera carné que pudiera competir, eso sí, facendo os adestramentos sempre no asento da dereita e conducindo outro piloto porque é tramo aberto, e durante o rally fai un pouco mesmo, non? Entre tramo e tramo ten que ir na dereita e o copiloto é o que conduce, pero cando chegan á saída do tramo, el se pon á esquerda e se pon a conducir. Sí que pode. Supoño, quero entender que a Garda Civil de Tráfico non vai estar pendente de vos, porque senón o rapaz non pode, non ten carné. Entre tramo e tramo non pode, pero bueno, a Guardia Civil o sabe. Piloto. Sí, está Cuidado autorizado co piloto todo. que leva, contádonos, decide, se coñecemos un pouco máis do rally, a Garda Civil vai estar pendente hoxe do que anda aí, Marcial, porque hoxe imos ter